Ola de novo, que tal? Seguimos no Preguntoiro analizando a actualidade de Compostela. Facémolo agora na compañía da concelleira do BNG, Elvira Cienfuegos. Boa noite, benvida. Grazas, boa noite. Imos empezar falando do pleno extraordinario celebrado esta mañá para aprobar as ordenanzas fiscais do ano que ven. Un pleno que, bueno, pues no que o alcalde deixaba na súa intervención pues, unha frase. Os cidadáns teñen que ser conscientes de que PSOE e BNG votaron en contra da baixada do IBI. Que responden os nacionalistas? Bueno, efectivamente a resposta ou a expresión contradícese con todo o anterior que leva feito o BNG e contradícese mesmo co que les levan feito. E explícome. O BNG ven pedindo que se faga esa rebaixa do IBI desde hai moito tempo. Veu pedindo tamén que o Concello se pronunciase en contra da subida imposta desde o Goberno Central, desde o Goberno de Mariano Rajoy, desde finais do ano 2011 para unha subida directa do IBI. Nos pedíamos que se valorase a autonomía municipal e, polo tanto, que non se que se pedise que esa medida se retirase. Viñamos pedindo esta baixada do IBI desde hai máis dun ano, en base precisamente a que, como había que subila por las razóns desde o Estado, pois que a parte municipal non subise e, polo tanto, se mantivese dentro de certos límites. Hoxe non aprobamos ordenanzas, non por esa razón, sino por outras que teñen que ver precisamente coa bonificación, é dicir, coa rebaixa selectiva do IBI ás familias que non teñen capacidade económica, ás familias que están pagando a través dos recibos do e, por tanto, que teñan unha pequena bonificación en función disso, en función de que non se reparta aínda máis o cobro do IBI, non se fraccione máis e se faga coincidir de novo os prazos co pago de outras tasas e impostos municipais. Esas son as razóns, ademais do procedemento polo que se tramitaron estas ordenanzas, que, como reiteradamente ven facendo o Partido Popular, abusando do que se chama urxencia nos procedementos, ven convocando plenos extraordinarios e urxentes para aprobación das ordenanzas cando está previsto que teñen que estar aprobadas antes de que finalice o ano e que teñen que ser aprobadas cada ano. Polo tanto, non é nada imprevisto, non é nada algo sobrevido, sino algo que está no plan de calquera equipo de goberno. Di tamén a concelleira Cecilia Sierra que falan vostedes diso do procedemento, dos prazos, pois para non ter que falar do realmente importante que é que o imposto de bens inmobles vai baixar por primeira vez en 7 anos. Efectivamente, o BNG non está por unha baixada lineal dos impostos. Nos entendíamos que agora procedía esa baixada e procedía por eses argumentos que estaba a dar. Primeiro, que se subiu linealmente e en función do momento en que se revisou o catastro, en que se fixo a revisión dos valores catastrais, polo tanto, o de Santiago subiu un pouco menos, pero nos entendíamos que tocaba baixalo por esas razóns. Non porque entendamos que haxa que facer unha baixada lineal, sino porque entendemos que os impostos teñen que servir para redistribución da riqueza na poboación e, polo tanto, ten que pagar máis quen máis ten e ten que pagar menos quen menos ten. Por iso nos pedimos esas bonificacións, a xente que non pode pagalas ou mesmo a xente que está facendo un investimento, por exemplo, en enerxías renovables e que teña un prazo de bonificación durante un tempo. Iso é o que lle estivamos a pedir, que se regule en función das posibilidades que ten cada quen. É un momento difícil, polo tanto, as familias que están pasando peor deben de ter tamén ese recoñecemento. Pero, por suposto, valoramos que, por fin, e despois dun ano de estar yo reiterando de unha e de outra maneira, se teña en conta iso. Pero quedan pendentes as outras cuestións. Desde o ano 2011 se está a decir que sí que se vai a ter en conta a bonificación as familias que non teñen capacidade económica para facerlle fronte ao IBI, ben porque estean todos os membros en paro, ben por outras razóns. Desde entón, levan saindo na prensa dicindo que o están estudiando, pero que é precipitado, que ainda non se puido executar, pero que sí o va a facer. Seguimos sen facelo e estamos xa no ano 2013 aprobando ordenanzas para o ano 2014. Dicía Cecilia Serra que algunhas destas bonificacións non son posibles legalmente. Algúnas non só eran posibles legalmente, non sei a cales se refire, outras sí son posibles legalmente, só abonda a vontade política de facelo. E la mesma, insisto, o tiñan recoñecido non só un momento, que ian traballar nesa dirección.
teñen as calquera modificación, calquera avance, ten dificultades. Nos comentábamoslo tamén a respecto da sobrecarga que nos propoñíamos ou do recargo que propoñíamos as vivendas baleiras. Sabemos que ten problemas, pero entendemos que se unha maneira de compensar a falta de ingresos que tería o Concello coas outras bonificacións. Efectivamente, hai dificultades, pero hai que superalas. En eso está precisamente o bo facer municipal. Efectivamente, están chegando tarde as cousas e non están chegando en forma, porque non é a forma adecuada que se nos entreguen as ordenanzas e coa única posibilidade de opción de facer no mesmo día a comisión informativa ou facela no mesmo día do pleno unhos minutos antes. Non son formas para un proceso pois que ten unha trascendencia importante. Por certo, con respecto a esa proposta de gravar o IBI nas vivendas baleiras, respondía lle o alcalde que lle parece surrealista que o BNG lance esta proposta cando co goberno bipartito, segundo el, o que se dixo foi crear 7.000 vivendas que están baleiras en Compostela. Estaban a 7.000 vivendas baleiras, creo, cando el chegou o 2011, segundo as súas palabras. Nos seguimos preguntándolle cal é ese censo de vivendas baleiras, aínda non o coñecemos. Si son así, non sei porque agora cambian, por exemplo, en San Marcos, as previsións para un edificio de servizos ou mesmo hosteleiro por novas vivendas de promoción libre e son a parte de promoción pública. Polo tanto, nos entendemos que hai que facer ese censo de vivendas baleiras e, ademais, hai que gravalas se realmente non responden a cuestións específicas non de elección pola poboación que as sustenta. Pero temos que coñecer cal é o dato. Ainda seguimos sin coñecelo. Ese dato, como outros que estamos a pedir ao Goberno Municipal, tamén por escrito, ao que teñen a obriga de respostar en 15 días, e seguimos sin coñecer respostas ás preguntas. Entre outras, por exemplo, cales son as propiedades da Iglesia que están exentas de IBI, por acordo do Goberno Municipal e non porque estean os acordos que neste momento ten o Goberno do Estado ou coa propia Igrexa, é dicir, aqueles que non son obxecto de culto ou que non son bens de interese cultural. Bueno, ainda con respecto ao IBI, porque cada vez que falamos deste imposto, pois entramos na liorta dialéctica entre Goberno e oposición de quen ten a culpa da suba do IBI, porque insiste o Goberno do PP, Cecilia Serra volvía a falar hoxe do catastrazo impulsado por Bugallo, no ano 2009, dende a oposición falase do catastrazo impulsado por Aznar e impulsado logo un segundo catastrazo por Rajoy, e os composteláns, pois creo que ao final non nos aclaramos de quen ten a culpa de que suba o IBI na nosa cidade. Realmente o Goberno Municipal de Santiago é especialista en facer oposición da oposición e en confundir. E explícome. Ano 2004, o Goberno Aznar emítese unha lei. Ano 2011, emítese unha lei por parte de Mariano Rajoy, a que me refería anteriormente, relativa a unha subida lineal dos impostos, independentemente das decisións que se tomen a nivel municipal. E despois está, efectivamente, unha ponencia de valores que se fai no 2009. Os reprochan sistemáticamente que o Goberno Municipal non fixo alegacións, non se negou a esa ponencia de valores. Eu quixera que nos dixera o Partido Popular en que gobernos dos concellos que eles tiñan esa posibilidade fixeron alegacións ou, sino de Santiago, tamén fixeron alegacións a esa proposta igual que podían facela, que igual que se podía facer desde o goberno. Porque é un documento técnico que non hai máis alegacións posibles que as técnicas. E, polo tanto, se aí non encaixa outra cousa, o ponencia de valores ou o cadro de valores é o que se elabora desde o Goberno do Estado, desde o Ministerio de Facenda, desde as delegacións de Facenda, e, polo tanto, non hai opción a réplica. E vais aplicando progresivamente ao longo do tempo. Polo tanto, as posibilidades que ten un concello de negociar, de alegar a todo iso, son de carácter técnico, e non había caso neste proceso. Polo tanto, facer mención reiteradamente a iso só é un intento de confundir, porque saben perfectamente que iso non é posible. E se o fora, tamén desde a oposición se podía ter feito, porque hai diferentes fases nas que se pode alegar a ponencia de valores. E a revisión catastral
ten unha virtualidade e é que cara a unha expropiación, cara a outros procesos, o valor aproximase máis á realidade unha vez que se fai esa revisión. E non se aplica inmediatamente, sino ao longo dos, dos dez anos sucesivos. Por lo tanto, se non tivera sido así, se non se tivera feito esa ponencia de valores que correspondía por lei, no momento do ano 2011 que se aplica unha subida lineal, o Concello de Santiago tivera houbera tido unha subida moito máis importante aínda. Por lo tanto, volver a aludir como fan reiteradamente a esa ponencia de valores carece absolutamente de sentido. Bueno, pues deixamos xa este asunto para falar de outro tema que, bueno, pues suscitou certa polémica nos últimos días. Hoxe, pues continuamos co tema porque o alcalde referíase novamente á praza de responsable de comunicación do Auditorio de Galicia para dicir que sigue estudando a posibilidade de eliminar esta praza, que o vai falar co xerente do auditorio, con José Víctor Carou. Insiste en que esta praza foi creada para que ocupara a que era anteriormente responsable de prensa do BNG. Ven vostedes posibilidade de suprimir esta plaza, tendo en conta que, pues, o que houve unhas oposicións, non? Houve unha oposición para cubrila. Vexamos, houve unha oposición na que o tribunal non estivo composto nin por personal político nin por personal sindical. Estivo proposto por distintas institucións as que o Concello pediu que mandaran os representantes que eles designasen. Pediuselle a Universidade, pediuselle a Facultade de Xornalismo, pediuselle ao Consello da Cultura Galega, entre outros. E por parte do Concello foi unha técnica do auditorio, o secretario do Concello é unha persoa que, sin voz ni voto, que facía de secretaria. Moitos máis membros de fora que dos posibles da casa, que ademais non tiñan nada que ver co goberno daquel momento, senón que era persoal de oposición habilitados do Estado nun caso ou noutro técnicas municipais. Polo tanto, cando se está cuestionando que a persoa que saiu designada por esa oposición foi unha persoa que pertencía ao grupo de traballo que estaba levando o BNG, está falando insidiosamente, calumniosamente. E só é posible entender iso desde alguén que non fai as cousas adecuadamente. Non é o caso do BNG e a prova é que as persoas que non pertenceron sistemáticamente a unha determinada línea política, cando acabaron un posto de traballo, foi a través de oposicións libres, que era a vía que lles quedou sempre. Desta vez é a mesma situación. Non se lle pode impedir a unha persoa que se presente, e esa persoa presentouse con outras 24 máis e resultou designada por un tribunal nunha oposición libre con distintas probas teóricas e prácticas. Polo tanto, cuestionar eso non é sino botar calumnias sobre o que está ao seu redor e, de paso, descualificar as distintas institucións. Primeiro foi o caso dos xulgados, agora é este caso. Que se poida ou non suprimir a praza, haberá que velo e haberá que contextualizalo e haberá que analizalo polo mío. É unha funcionaria, polo tanto, non é tarefa fácil. Claro que, desde que estamos con este goberno, está facendo cousas moi extrañas a respecto do personal, ademais de cuestionar calquer forma de facer. É dicir, falacia tras falacia, denuncias falsas, para deixando caer distintas cuestións sobre o tema. A praza de xornalismo que el considerou innecesaria, o alcalde, porque daquel era membro do Consello de Auditorio, como era, e o que considerou innecesaria en aquel momento, según recorda ahora, unha praza que desde o Consello Rector do Auditorio se consideraba moi importante para ter unha comunicación adecuada, unha comunicación de calidade, coherente, completa, nun momento en que se traballaba nunha programación ampla, atendendo a distintos aspectos artísticos e culturais, e tentando de traballar tamén cos distintos recursos comunicativos, desde a cartelería, a web, as redes sociais, as publicacións convencionais ou as publicacións especializadas. A comunicación estabas atendendo desde fraccionamentos, é dicir, por unha parte se atendía a páxina web, por outra parte se atendía a determinados programas, por outra parte se atendía desde o propio Concello algúns aspectos, entendíase que esa non era a mellor maneira de difundir o labor cultural que entendíamos que tiña que ser moi importante para o Concello de Santiago. Por lo tanto, respondeu realmente a unha demanda que viña moito tempo facéndose, a unha necesidade contrastada e veremos se realmente se chega á conclusión de que agora non é necesaria. Eu dubido que así sexa. Bueno, falaba o alcalde desta praza, pero non era a única, non? Que poñía en dúbida o procedemento para asignala, porque tamén falaba da praza da que era xefa de urbanismo e da interventora, que di que, bueno, pues conseguiron eses postos por seren familiares de...
Efectivamente, son aseveracións que só se poden entender de quen é capaz de facer algo así. Porque xa lles contestaron desde o Colexio de Interventores, non sei se se chama o Colexio, pero desde a institución, que os, ou desde o organismo que os agrupa, xa lle contestaron, cuestionando todo iso. É unha maneira de soltar infundios para ocultar as propias seivas, que desde logo non é aceptable. Decía o portavoz do BNG no seu momento que cada vez é máis evidente que Santiago non se merece este alcalde, e creo que é suscribible por moita parte da poboación municipal. Estamos cun goberno que está prácticamente imputado na súa totalidade, só tres dos concelleiros actuais do goberno non están imputados, e permítense verter semellantes falsidades sobre o resto da corporación, con persoas que sacaron a súa praza por oposición, con persoas que demostraron a súa profesionalidade, con persoas que foron apartadas do seu cargo sin ter razóns obxectivas nin obxectivables, sin razóns de falta de profesionalidade, non sei o que facer, volven a insistir nun momento en que, por outra parte, se está cuestionando como postos novos para que de libre designación se ten dado os nomes das persoas que os iban a ocupar xusto antes de que se resolve esa praza. Eso nunca se fixo en gobernos anteriores, nin tampouco con prazas de libre designación, canto máis coas que foron a través de oposicións. Bueno, pues, deixamos aquí este tema. O último asunto que tocamos hoxe que ten que ver co aeroporto de Lavacolla, porque, bueno, pues, temos novas declaracións, ¿no?, sobre o asunto da coordinación, desa, xa case parece unha utopía, ¿no?, en tanto que levamos falado da coordinación. Temos, por un lado, o presidente da Cámara de Comercio de Santiago, que dicía que está ben intentar o acordo entre os alcaldes, pero que se non se consegue, os que mandan, os que gobernan, en alusión á Xunta, dicía Jesús Asorei, pois teñen que poñerse mans á obra e tomar as medidas que sexan necesarias. Alberto Núñez Feijó dicía que a Xunta non ten competencias no Comité de Coordinación dos aeroportos, pero lembraba os alcaldes de Santiago, A Coruña e Vigo que os aeroportos son de toda Galicia. Estamos aí, uns din unha cosa, outros din outra, pero a coordinación seguimos en conseguila, non? Efectivamente. Eu, en parte, comparto o que di Asorei, é dicir, a Xunta ten que tomar cartas no asunto. A Xunta é responsable do Goberno de Galicia e os aeroportos son de Galicia, polo tanto, ten que tomar cartas no asunto e promover ese consenso imprescindible para que realmente a xestión aeroportuaria galego sexa a que cabe esperar para que sexa funcional para todo o conxunto do país, que é o que estamos esperando todos e todas. Polo tanto, hai que dar ese paso e hai que promover eses acordos, hai que promover ese consenso e non hai que deixalo en aras dos tres alcaldes dos que o propio presidente da Xunta se queixaba de que non entraban nesa cuestión de coordinación e de cooperación. Hai que forzar esa cooperación, hai que forzar esa coordinación e hai que conseguir que os aeroportos galegos realmente sirvan para o país e sexan ese motor económico que tamén fai falta neste momento. Pero como interpreta vostede as palabras do presidente da Xunta, pois iso, dicindo que os alcaldes teñen que ser conscientes de que os aeroportos son de Galicia, cando lle están dicindo que se poña el mans á obra? Eu entendo que o que está facendo Núñez Feijóo, dándolles un tirón de orellas, xa non é, ahora xa non é o alcalde de Vigo o único díscolo nesta cuestión, ahora é que os outros dous tampouco parecen ter vontade de realmente chegar a un acordo no que a Xunta estea tamén participando desa negociación. Eu entendo que hai que realmente xuntar esforzos e hai que xuntar esforzos desde todas as institucións. Nos sempre defendemos que tiñan que ser os aeroportos de xestión da Xunta e non de xestión do Estado, pero en calquera caso sí que ten un papel que facer e ese papel non o pode deixar somente en mans dos alcaldes, ten que promover, apoiar, incitar, concitar as vontades para que isto saia adiante. Creo que hai aí unha responsabilidade importante, sobre todo desde que houve tamén un documento por parte da ENA no que ía nesa línea de coordinación, de cooperación, de especialización, a línea esta que veu defendendo tradicionalmente o BNG e que nunca se dá levado efecto, por máis que de cando en vez parece que hai unha posibilidade de esperanza. Creo que hai que traballar activamente, decididamente nese sentido. Ademais, tendo dous alcaldes mesmo do mesmo partido, pois parece que ten un bo punto de partida para conseguir resultados que sexan realmente de interese para o conxunto de Galiza. En todo caso, di vostede que agora parece que xa non é Abel Cabral
Caballero Díscolo, pero o presidente da Xunta tamén dicía que o alcalde de Vigo desmárcase e os outros imítano. Efectivamente, pero... O culpable segue sendo el Caballero, non? Segundo esa versión. Segundo esa versión, pero o resultado é que non está tendo nen éxito a proposta de coordinación en ningún dos tres alcaldes, sexan de un grupo político ou sexan dunhas características persoais ou sexan de outras. Por lo tanto, habrá que buscar ese acordo e terá que ter medios disponibles para poder facelo. Pues nada, seguiremos falando de la Bacolla en futuras conversas. Elvira, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos por convidar. Pois isto foi todo no Preguntoiro doxe. Xa saben que poden seguir vostedes informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.